empecé pues, con 8 ou 9 anos aí a practicar, cortar un trozo de tela que non ten ningún tipo de sentido nin forma e descubrín que realmente o feito de coller unha tela que é algo plano e transformalo en algo que podes poñer en riba que se adapta á forma do corpo parece moi fascinante. Eu quero facer isto pero de verdad profesional. Sobre os 13 anos ou por aí foi cando me anotei de verdad a clases de corte e confección con costureiras de toda a vida, que como de verdad se aprende, que persoas que levan toda a vida cosendo, que teñen todos os trucos imaginables para facer calquera cousa. De repente a min deume por tamén empezar a facer disfraces de carnaval, facer o dobladillo dos trapos, que de verdad digo porque foi a primeira cousa que fixen. Despois miña nai, en canto viu que podía ter roupa feita por min gratis, dixo, pois claro, aí. A mí sempre me gustou a arte en xeral, tanto historia da arte como moda, como música, todo, entonces eu quería facer o bacharelato de arte, en Melide non había, entonces tiven que marchar para Lugo a facelo. A min sempre me gustou traballar sobre as cousas reais, a vida, a sociedade, os cambios na miña vida. 27.004 realmente foi unha colección que tardei 2 anos en facer, na que contaba todo o meu proceso de cambiar de vivir en Melide a vivir en Lugo. Como cambia unha persoa cando cambias de lugar, ao fin e ao cabo é como unha planta, nunha esquina non se dá, pero noutra sí. E mediocre un pouco mesmo, porque para min pareceme moito máis enriquecedor facer unha colección que conte realmente unha historia, un transcurso de tempo, ¿no? Da igual que sean 2, 3 anos, a que realmente sexa unha colección bonita, porque para eso xa están outras marcas, cousas que vas aprendendo, cousas que van cambiando no teu gusto. Para mí é moito máis importante que facer unha colección que teña coherencia, que sexa bonita, que teña os mesmos texidos. A mí eso parece aburrido. Pois mediocre vende da sociedade mediocre na que vivimos, neste mundo capitalista acelerado que non temos tempo nin parar a pensar quen somos, vivimos adictos ao traballo, estamos enganchados a un soldo precario. Parecíame unha cousa moi interesante de contar esa historia a través de roupa, de unha colección. A reutilización de prendas, o gran gasto que facemos todos de roupa, de usar e tirar, a roupa barata, a adicción ás compras, son cousas que todos temos dentro e vivimos como nesa burbulla de perfección, de que vida máis bonita que temos, cando realmente terrorífica. Entón, mediocre ven un pouco de aí, e tamén ven un pouco de aceptar a mediocridade dun mesmo, de decir, non son boísimo, tampouco son malísimo, son mediocre, está ben, teño boas ideas e creo que sendo mediocre podo chegar a algún lado. Pois para min a moda son dos cousas, unha é a miña vida, porque eu entreguei a miña vida á moda sen ningún tipo de recompensa a cambio, e a min gustame unha prenda ben cosida, gustame un bo facer, gustame unha prenda ben acabada, por máis sencilla ou máis complicada que sea, pero a moda realmente tamén é outra cousa que é industria. A industria é unha industria egoísta, é unha industria capitalista, é unha industria que prototipa un estereotipo de belleza inalcanzable, é unha industria contaminante, é unha industria precaria, é unha industria que é imposible de tomar en serio. É dicir, eu tomo moi en serio o meu traballo, o que xamais espero nunca tolear tanto como para chegar a tomarme en serio é a industria da moda, porque é unha cousa que é ridícula en si mesma. Ten moitas carencias, moitísimas carencias, moitas máis que virtudes, e entonces a moda poderíamos distinguila en dous, que é a miña vida, que é a miña pasión, é un arte moi bonito, e o facer da costura tamén, pero tamén é unha cousa moi negativa, moi oscura, e da que ainda falta moito coñecemento por saber. Recordo cando saliu a primeira noticia de Altri, fábrica de tecido sintético como é o Liocel, que a través da celulosa convertir nun tecido, a mí me parece un mundo fascinante, o dos tecidos sintéticos. O problema é que o costo de contaminación que temos que aceptar é demasiado alto para a recompensa que vamos a ter. É dicir, non podemos ter nas nosas casas, ao lado das nosas casas, ao lado de Melide, ao lado de Lugo, ao lado de Palas de Rei, non podemos ter eso que vai acabar con todo, solo por conseguir tecidos. Non é algo viable, que tamén despois pecamos moito de non o queremos na nosa casa, pero se o ponen en China, en Bangladesh ou en donde sea, aí que o fagan porque como non o teño diante non o vexo. No. É un proxecto que ao principio alegreime moito porque parecía un tema moi interesante, parecía un futuro para a industria textil, pero realmente despois viuse que todo era mentira, que realmente a proporción de papel versus fibra textil era moi abusivo, que realmente tes a todo un pueblo en contra de algo, por algo será.
non creo que tantos miles e miles de persoas podan estar equivocados xuntos. A utopía de merca caro e merca de calidade está moi ben para a xente que ten unha posición económica elevada. Pero se eu non teño un soldo bo, eu non podo permitirme comprar unha camiseta de 100 euros. Que pasa? Que tamén é o que dicía antes, somos adictos a comprar. Somos adictos a estrenar todas as semanas unha prenda. Somos adictos a entrar nas tendas de fast fashion, comprar o máis barato, e ainda que non nos guste, simplemente o compramos porque realmente o día seguinte o queremos poñer. Entonces, eso eu creo é o pensamento que temos que cambiar. Somos adictos ás compras e deberíamos ir quitándonos pouco a pouco e, sobre todo, entrar na roupa de segunda man, darlle unha segunda vida ás nosas prendas, arranxar tamén moito, en vez de tirar, arranxar. As prendas de calidade o que teñen é que se rompen, se arranxan, as prendas de mala calidade non. O que sí que defendo o uso do coiro porque, para empezar, é un subproducto da industria cárnica. É algo que temos aí, do que nos temos que desfacer sí ou sí. Podese tirar, podese queimar, podese triturar e tirar ao monte, podese facer moitas cousas, pero xa que o temos, unha das opcións é reciclalo para facer roupa de coiro. En vez de crear un texido de poliuterano, de poliéster, de calquer outro plástico, utilizar ese subproduto da industria cárnica, que é a pel, porque a xente non vai deixar de comer carne e ese subproduto vai seguir existindo, utilizamos esa pel, transformámola en coiro, que é un proceso que tamén contamina, o sea, non estamos libres de pecado, evidentemente, pero é certo que contamina menos que crear un texido de polipiel. Entonces, creo que se comparamos o prezo, comparamos a duración, comparamos a calidade, eu creo que compensa moitísimo máis o coiro, aparte é máis ecolóxico, crea menos residuos, é máis natural e a hora de degradarse no medio ambiente é máis fácil que se degrade o coiro que o plástico. Claro que despois a xente, cando se fala de coiro, tamén pensa moito na cuestión de vou ao monte, cazo 14 zorros para facer un chaleco, é que non estamos falando deso. Eso é outra cousa, eso xa é como pois peletería de luxo, de tal, que eso xa é outro debate porque é moito menos ético, evidentemente, matar un animal a esprofeso para vestilo. O que estou falando é dun subproducto que existe, que o temos e que vai seguir existindo. O que levou Lidia aos María Casares concretamente é unha peza de Mediocre, unha mezcla entre Mediocre e a obra de teatro Iribarne, na que estaba ela, pola que estaba nominada e pola que gañou o premio a mellor actriz protagonista. Como unha especie de camisa de Manuel Fraga deconstruída, agrandada e deformada, unha camisa blanca que é unha prenda pois, a máis básica que todo o mundo ten no seu armario, pero con unha volta de torca, con un pouco de deformación, un pouco de chiste, un pouco de como ese toque de humor, non? Que me gusta dar a min as prendas. Desde fai uns anos para aquí estáse vendo despunte da cultura galega, estamos como volvendo a resurxir, pero mogollón a nivel nacional, a nivel internacional, Camaño e Meixeras andan de xira por toda Europa. Entón creo que fai falta pois que artistas, da igual da rama que sexan, música, audiovisual, traballen da man con o noso sector, que é a moda, os estilistas, con vos estilistas, para crear un produto ainda máis redondo, que sexa pois moito máis visual e que teña como máis forza, non? Creo que sí que tamén fai falta certa parte do que comentaba antes, que era realmente tomar menos en serio o que é a industria, tomar menos en serio o que é a industria da moda e tomar máis en serio o traballo, traballar máis man a man e crear ese propio estilo. Creo que é unha cousa difícil tamén, é certo, leva moito tempo porque ao fin e ao cabo non paras de evolucionar e non paras de cambiar de gustos, pero creo que sí que hai talento. O que pasa é que eu creo que tampouco se dan todas as oportunidades que se podería dar. Moitas veces sí que é verdad que se tira de marcas grandes que xa teñan outra moita cousa, entón creo que tamén deberían haber máis oportunidades para deseñadores máis emerxentes. E despois que os deseñadores emerxentes temos ese traballo, non, de compromiso con nos mesmos e con o noso proxecto para facer eso, unha estética máis en consonancia con nos mesmos. Soños por cumplir, bueno, moitísimos, evidentemente, chegar todo arriba que poida chegar, sobre todo tamén para levar este proxecto como de moda tan peculiar que levo eu por bandeira, non? Que non é algo moi habitual, pero para realmente facer unha industria pois máis ecolóxica, facer unha industria máis ética, para chegar un pouco arriba, sobre todo para ter poder e ter voz, para mellorar as cousas, sobre todo. Non quero ter voz tanto para de repente fama e levar 15 escoltas, senón quero ter voz e quero ter poder para cambiar as cousas e poder facer unha industria máis ética e máis boa e máis redonda. E despois, evidentemente, se nos poñemos a pedir como se isto fora a carta dos Reyes Magos, pois claro, molaría ter a propia marca grande, con un bo taller, con un bo tal, e poder desfilar todos os anos 2, 3, 4 veces as que faga falla.
Claro, eso sería, vamos, como por pedir o máis grande, por pedir que non sexa, claro.